Posicións. Sabe que as forzas dos seus homes están xa moi mermadas. Pero hoxe chegoulle unha nova que lle fixo recuperar a esperanza. Na fortaleza veciña de Castro Douro agárdanos reforzos. O mariscal deixa o mando das tropas a un dos seus homes de confianza, Cofano de Valadouro, e abandona a Frouxeira por unha das saídas segredas da fortaleza. A moral dos seus homes está xa moi debilitada e el mesmo sabe que se algo non cambia pronto, a derrota pode ser simplemente unha cuestión de tempo. Sen que se saiba como, o capitán Mudarra xa averiguou que o mariscal saíu para a fortaleza de Castro Douro e aproveita a súa ausencia para falar cos defensores da Frouxeira. Recibe o Cofano de Valadouro, o home a quen o mariscal lle confiou o mando. Mudarra ofrécelle o perdón para todos os seus homes a cambio de ceder a fortaleza e por se a promesa non é suficiente, o capitán ofrécelle unha bolsa de moedas que acaba por decidir o que era o home de confianza de Pardo de Cela. O que lles acabamos de contar está basado nas historias e nas lendas que xiran arredor da figura do mariscal Pardo de Cela, que din que foi preso por unha traizón. Foi isto certo? Non o podemos asegurar, pero o que sí é certo é que unha vez abandonada a Frouxeira, as tropas dos Reis Católicos derrubaron pedra por pedra o castelo. Isto é todo o que queda daquela invencible fortaleza da Frouxeira. Pero, cal foi o final que tivo Pardo de Cela? O xuizo ao mariscal Pardo de Cela é atípico para un nobre do século XV. E iso sábeno ben os membros do tribunal, o bispo e sobre todo Luís de Mudarra, o home que o capturou. Todos eles recibiron unha orde de Fernando de Acuña, o gobernador e xustiza maior do Reino de Galicia, que tomou pola súa conta unha decisión que vai moito máis alá de todos os poderes que lle outorgaran os reis católicos. Mandou axustizar ao mariscal Pardo de Cela. Pardo de Cela é un nobre que foi nomeado mariscal de Castela polo rei Enrique IV. Ademais, está casado coa filla primoxénita do conde de Lemos e non pode ser tratado como a un vulgar malfeitor. O último que esperaba era a súa condena a morte. Estas cadeas, que se coñecen como a Mariscala e que están expostas aquí no Museo Provincial de Lugo, foron empregadas para manter preso a Pardo de Cela. E este escudo, supostamente, procede da fortaleza da Frouxeira. A figura do mariscal é moi controvertida. Que foi? Un mártir da patria ou unha víctima dos seus propios abusos? Dun xeito ou doutro, o proceso contra o mariscal quedou na memoria do pobo por moitas razóns, entre outras polo comportamento que tivo a súa muller. Sabela de Castro Osorio, a muller de Pardo de Cela, non só é filla do conde de Lemos, tamén é curmá da raíña Isabel la Católica. Viaxou en persoa ata a corte de Castela para solicitarlles aos monarcas o indulto pro mariscal. Hoxe, 17 de decembro de 1483, está prevista executar a sentenza de morte contra o mariscal na Praza Maior de Mondoñedo. Pero ela aínda non volveu con resposta ningunha. Sabela conseguiu finalmente o indulto pro seu home. Xa está de volta ás portas da cidade de Mondoñedo, pero dous coengos están a agardala ao pé da ponte no lugar dos muiños. Teñen ordes claras de impedirlle o paso e entretéñena con toda caste de preguntas. Por moito que apele ao indulto real, non consegue librarse dos coengos. Sabela sinte que as campás da catedral de Mondoñedo tocan a morto. Esta é a ponte que non puido cruzar a muller de Pardo de Cela aquel día de decembro de 1483. O tempo que perdeu aquí impediulle salvar a vida do mariscal. Mais de 5 séculos despois, esta ponte segue sendo coñecida como a Ponte do Pasatempo. Esta placa lembra a execución do mariscal Pardo de Cela nesta mesma praza en 1483. A súa figura ten unha dimensión simbólica que seguramente lle engade á realidade histórica algo de mito, pero o certo é que a súa morte, xunto coa de Pedro Madruga, marcaron a fin dunha época. Galicia pasou a estar gobernada por representantes da Coroa de Castela e quedou sen poder propio e case sen mitos. Pero, que poder tiña aquel Fernando de Acuña? Fernando de Acuña, gobernador e xustiza maior do reino, podía deter e xulgar a calquera polos seus excesos e crimes, podía desterrar a persoas de calquera estado e condición, investigar nos rexistros dos escribáns e podía tomar e derrubar calquera fortaleza que puidese causar inestabilidade en terras galegas. Exercía unhas facultades que non tiña ningún outro gobernador en ningún dos territorios da Coroa de Castela. Este é o Hostal dos Reis Católicos na Praza do Obradoiro, en Santiago. Isabel e Fernando visitaron Galicia 3 anos despois da decapitación de Pardo de Cela, cando o reino xa estaba pacificado. Practicáranlle o que se chamou doma e castración das clases dirixentes galegas. Despois Galicia entrou durante o reino dos Austrias nos chamados séculos escuros, nos que perdeu o poder e a voz propia. Que nos quedou? Pois, basicamente, o noso patrimonio inmaterial, a voz e a cultura. Eses foron os piares básicos nos que se asentou o rexurdimento cultural e a toma de conciencia política. Diso é do que imos falar na terceira historia de hoxe. Reino infeliz, país desventurado, de España muladar, rincón del mundo, entre tinieblas siempre sepultado. Estas e outras cousas menos agradables eran as que se dicían de Galicia durante o reinado dos Austrias, nos séculos escuros do XVI e do XVII. Xa vimos que coa derrota da nobreza galega e a execución de Pardo de Cela no ano 1483, Galicia quedaba sen elites dirixentes con poder propio. No novo Estado unitario non tiña nin dereito ao voto en Cortes. Ese voto viña sendo reclamado desde o ano 1464, pero quen votaba por Galicia era a cidade de Zamora. A pesar das reclamacións, non sería ata o ano 1622 cando Galicia recuperou ese voto, case un século e medio despois, pero non foi de balde. A pesar da intervención de Pedro Fernández de Castro, o conde de Lemos, e de Diego Sarmiento de Acuña, conde de Gondomar, Galicia tivo que pagar 100.000 ducados para recuperar o voto en Cortes. Os cartos foron investidos na construcción dunha flota de navíos que debían defender as costas galegas dos habituais ataques dos corsarios. Que significaba recuperar o voto en Cortes? Pois pouca cousa, porque o poder das Cortes no antigo réxime era pouco menos que testemuñal. Os que realmente mandaban no reinado dos Austrias Menores xa non eran nin os reis, eran os seus validos. En todo caso, os que recuperaron ese voto en Cortes para Galicia eran unha elite social que pouco tiña que ver coa realidade cotía dos galegos. Os primeiros en describir esa realidade, en preocuparse por ela, foron os ilustrados. Os ilustrados galegos estudaron os problemas fundamentais da agricultura e denunciaron o atraso económico de Galicia. O padre Sarmiento fixo unha defensa da lingua galega e unha crítica do que significaba a total eliminación deste idioma da vida pública do país. Os non galegos que a principios do século XVI inundaron Galicia para facerse cos máis pingües empregos, así eclesiásticos como civís, foron os que por non saber a lingua galega introduciron a monstruosidade de escribir en castelán, pros que non saben senón o galego puro. Case un século despois de que o padre Sarmiento escribise estas liñas, xurdeu na Universidade de Santiago un grupo de mozos de orientación progresista que alzaron a súa voz en defensa da singularidade de Galicia. Ao mesmo tempo, o 2 de abril de 1846, tivo lugar aquí en Lugo un pronunciamento progresista dirixido polo comandante Solís e que contou coa participación do grupo de estudantes provincialistas. Os provincialistas entenderon Galicia como unha provincia dentro do conxunto de España, pero fixeron fincapé en tres cuestións que nos diferenciaban do resto: o idioma, a historia e o folclore. Os provincialistas, con Antolín Faraldo á cabeza, procuraron a modernización do país e que Galicia ocupase un lugar relevante dentro de España. Ademais, participaron no fracasado pronunciamento militar de Solís. O pronunciamento de Solís rematou de maneira tráxica en Carral. O 26 de abril de 1846 foron fusilados.